Hoy celebramos la firma de este acuerdo. Los medios de comunicación dicen que estamos desarrollando un acto importante. Hemos hecho algo en materia de pensiones que seguramente nadie de quienes estamos aquí imaginaba que podíamos hacer. Hoy, día 2 de febrero, por lo tanto, estamos desarrollando un acto importante. Quedará como una de las mejores páginas de vuestra contribución, representativa de vuestra tarea al servicio de España. Económico e social, fundamentalmente, trátase dun acordo de desmobilización social, de neutralizar o que debe de ser a resposta colectiva e social da clase traballadora. Por lo tanto, é un pacto que desmobiliza. E esta actitude de Comisión e UGT, que xa ven sucedida por de diferentes pactos ao largo da historia na transición e ao largo destes últimos 30 anos, o que ven é a presentar estas centrales sindicales como non un movimento, unha organización sindical, senón como movimentos asociados ao propio sistema, como un apéndice máis colaborador necesario destas prácticas do sistema. Neste pacto que se presenta como un gran acordo para sair da crisis, para crear emprego, de defensa do sistema público de pensións, realmente aí o que se fai é aceptar todos os plantexamentos que tiña o goberno e a patronal. Mi máis sincero agradecimiento. Creo que el mérito fundamental deste acuerdo está en ellos, en las organizaciones sindicales e empresariales. As principais regresións que introduce a nova reforma das pensións son, por unha banda, aumentar o período de anos necesarios para calcular a cuantía da pensión de xubilación, que pasa de 15 aos últimos 25 anos traballados, e, por outra banda, aumentar a idade de xubilación de 65 a 67 anos. Únicamente vaise poder xubilar con 65 anos aquelas persoas que tiñan 38 anos e 6 meses cotizados. Quedaron de momento en 25 anos, pero o obxectivo é coller toda a vida laboral. Iso vai supor un recorte importantísimo no que son as pensións futuras. Calcúlase do orden do 20%. Se a maiores o que fan é dificultar, retrasando a idade de xubilación, o acceso ás pensións, cada vez vai haber menos pensionistas, porque van entrar máis tarde traballadores e traballadoras con dereito a esa pensión. Esa reforma é unha forma tamén de sustraer salario, de sustraer rentas á clase traballadora, que a partir de aquí vai ir directamente ao Estado para que o Estado, a súa vez, a transmita ou a transfira o que é as entidades financieras, o capitalismo financiero e, finalmente, en ese circuito, o que son a mobilización de diñeiro para as accións das grandes empresas, das multinacionales. Ese é o circuito do capital en este momento. Creo que ha merecido la pena. Han sido días moi intensos, semanas moi intensas, pero ha merecido la pena. Entón, eles aceptan ese papel, xa non son centrales sindicales, son axentes sociales, e a partir de aí se dá unha situación en donde no resto do Estado, non, afortunadamente en Galiza e en Euskadi, onde hai alternativas sindicais e hai movimentos de resposta e de contestación social dunha dimensión maior, pero no resto do Estado é verdad que a clase traballadora no resto do Estado queda bastante desprotexida, non? Unha persoa que na actualidade ten 30 anos e que rematou a carreira aos 24 anos e despois estivo 3 anos traballando na universidade cunha beca de investigación non vai a poder xubilarse aos 65 anos e terá que esperar aos 67 anos. Entón, onde están a conquista de Comisión Obreiras e UGT en esa negociación? Que foi o que conquistaron? Que é o que nos poden vender aos traballadores e traballadoras? Absolutamente nada. Absolutamente nada. Foi unha vez máis unha baixada de pantalóns e unha entrega ao poder. Este acuerdo
es, a nuestro juicio, un remedio eficaz para combatir la crisis social, económica. Aquí va a haber sectores de la clase trabajadora, sectores que, de trabajadores y trabajadoras que están en trabajos de una categoría concreta, que donde existe más deterioro físico, donde hay más desgaste, donde a xente acaba físicamente deteriorándose máis rápido, en sectores que nos temos mencionado moitas veces, como pode ser o metal, a construcción, como pode ser a limpeza, como pode ser determinados sectores de servicios, aqueles máis penosos, en donde a xente que, por forza de ter que xubilarse antes, incluso elevar a edade mínima, vai estar moi penalizada e vai perder moitísimas rentas. Unha persoa que agora teña 24 anos e que nacera en febreiro, se esa persona fai un curso, un máster de posgrado de 2 anos, remataría con 26 anos, se non atopa traballo ata setembro dese mesmo ano, por exemplo, tampouco podría xubilarse aos 65 anos, porque xa non poderían ninguna das dúas persoas ter cotizados 38 anos e 6 meses. En materia de políticas activas, crean unha nova modalidade de contratación, contrato parcial para menores de 30 anos, subvencionado ao 100% a Seguridade Social nas empresas de menos de 250 e o 75% nas empresas de máis de 250 traballadores. Unha vez máis, máis de obra barata para patronal. O Goberno comparte la necesidad de racionalizar y vertebrar mejor la negociación colectiva. A reforma da negociación colectiva vai a dar un espaldarazo ás políticas, ou pretende dar ás políticas de concentración e de centralización do poder en todos os ámbitos, e a negociación colectiva é un deles. É dicir, na negociación colectiva, os convenios provinciais son determinantes e decisivos para acadar determinadas condicións, tanto de dereitos como de salarios. É donde a xente participa activamente, donde pode tomar decisións, donde son protagonistas, e sustraerlle ese ámbito á clase traballadora e centralizalo, é dicir, donde únicamente os protagonistas van a ser unha serie de cúpulas e unha serie de señores asociados a estas cúpulas destes dúas centrales sindicales, o que vai a provocar, o que vai a orixinar, é que se mata a negociación, se estrangule a negociación colectiva. Eso vai a profundizar máis nese deterioro e nesa pérdida de rentas e de salarios e de dereitos. Soy de los convencidos de que en la negociación colectiva, en los convenios colectivos, además de preservar derechos, hay más potencial para la mejora de la competitividad global de la economía española y de la capacidad de cada una de las empresas compatible con el respeto de los derechos de los trabajadores y trabajadoras que en cualquier reforma laboral que a alguien se le ocurra. Quieren controlar ellos toda a negociación colectiva. Claro, eso está muy interesado Comisións Obreiras y UGT en función de ese modelo que les practican, de sindicalismo burocratizado, carente da participación dos traballadores e traballadoras. Entón necesitan controlar eso. Pero quen está tamén moi interesado nun tipo de negociación así? Quen pode sacar máis beneficio dese tipo de negociación colectiva? Evidentemente a patronal. Chegaremos a unha situación en donde irremediablemente teremos que ir a outro tipo, é dicir, ensaiar outro tipo de prácticas, non? Intentaremos por todos os medios, prácticas no sentido de movilización, de intentar sobrepoñernos a eses novos convenios, a eses novos estatutos, a ese marco concreto de centralización, donde teñamos que, ou ben necesariamente a través das empresas, ou ben formalizando acordos marco por encima das propias empresas, pero que vamos a ter que facelo dentro de unha situación de forza. Por lo tanto, vai ser imprescindible aquí, para nós, no noso caso en Galiza, que a representación que teña a CIGA en todos os sectores que van a quedar afectados sea unha representación maioritaria, que nos poida dar ventaxa para poñer en entredito esos convenios que les poidan asinar en Madrid. Esta reforma din que se vai aplicar de forma gradual,
pero xa as persoas que na actualidade teñen 63 anos xa se van a ver afectadas, e as que máis afectadas se van a ver son aquelas persoas que nacimos a partir do ano 62, onde xa se nos vai aplicar o 100% da reforma. Por outra banda, tamén dificulta as xubilacións anticipadas e especialmente a xubilación parcial co contrato de relevo, onde a xente que queira coller esa modalidade de xubilación vai ter que traballar 2 anos máis e vai ter que ter 33 anos completos cotizados. E ademais, cando este con esta modalidade, vai ter que seguir cotizando polo 100% das súas cotizacións, tanto a persoa traballadora como a empresa. O que influye nos ingresos da Seguridade Social é o número de traballadores e traballadoras en activo, polo tanto, facer realmente políticas de emprego. O que influye son os niveles salariales e, polo tanto, que se cotiza, polo tanto, que hai que facer políticas serias de rentas que xeneren salarios dignos, cousa que non é o que se está a facer. O que hai que facer políticas que garanten a incorporación da muller ao mercado laboral. O que hai que facer políticas que persigan a economía sumerxida, que se move no orden do 20 ou do 25% do produto interior bruto. É dicir, que hai cantidade de mecanismos para garantir ingresos da Seguridade Social e, polo tanto, futuro do sistema público de pensións. Por outra banda, esta reforma tamén introduce un mecanismo de regulación automática, é dicir, a partir do ano 2027, cada 5 anos, o sistema público das nosas pensións vai se revisar automáticamente en función da evolución da esperanza de vida da nosa sociedade. Que quere dicir iso? Pois que pode volverse a atrasar a idade de xubilación se a esperanza de vida aumenta. Isto supón a maior regresión producida nos sistemas públicos de pensións desde o seu nacemento. É dicir, estes señores firman un acordo económico e social onde fundamentalmente o que se ataca son as rentas da clase traballadora, as rentas máis controladas. Sin embargo, aquí en ningún momento se modifica o que deben de ser as políticas fiscais, todo o que ten que ver co tratamento dos impostos de patrimonio, as rentas do capital, ou os paraísos fiscales mesmos, non? Algo que si sabemos é un verdadeiro derrame de capital que nos está ingresando ao Estado e ademais produce unha diferencia tremenda entre clases. Por que non se fala de controlar os movimentos especulativos do capital, esta economía especulativa que é a causa fundamental da crisis económica na que estamos? Por que non se fala da necesidade de crear unha banca pública? Se queremos realmente que cheguen os recursos ás empresas, ao tecido productivo, ás familias, iso só se pode canalizar a través dunha banca pública. A banca privada está a coller os recursos que lle aporta o Estado para seguir especulando con eles nos mercados financieros. Estas son as principais regresións que xa coñecemos a reforma, pero temos que ter en conta que o empobrecemento aínda pode ser maior, pois falta por coñecer a letra pequena da reforma e como se concreta cada un deses aspectos. De todos modos, co contido que xa coñecemos, xa sabemos que vai significar un empobrecemento de en torno ao 27% das nosas pensións públicas. Tendo en conta que a pensión de xubilación media galega está nos 728 euros, iso significaría que se xa se aplicara a reforma, a pensión media galega non chegaría nin a 600 euros. Que, polo tanto, temos que superar o capitalismo e camiñar cara a un modelo de organización social que lle chaman socialismo. Está tan denostado polo poder. E iso non o decimos por unha cuestión de ideoloxismo. Decímolo porque realmente, se a clase traballadora queremos ter garantía, queremos ter estabilidade nas nosas condicións de vida, é fundamental que construamos modelos económicos e sociais que sexan favorables aos nosos intereses. E eu quero recordar que no noso caso hai un dato que me parece demoledor, non? Para entender esta situación, que as rentas do capital en Galicia son máis altas que as rentas do traballo no peso do PIB. Cosa que fai 25 anos atrás as rentas do traballo eran 3 veces superiores ás rentas do capital. Esa inversión se produciu, como se pode ver, dunha maneira vertixinosa e en moi cortos plazo de tempo, non? Entonces, hai unha desposesión tremenda e para que instruir e para organizar ese tipo de políticas que permitan isto, en este caso, Comisión e UGT colaboraron.
con este acuerdo económico social. Esto es lo que deberíamos haber ensayado hace tiempo y seguramente nos habríamos ahorrado algún disgusto que otro, algún trauma que otro. Pero bueno, el camino se acaba de iniciar y Comisiones Obreras se compromete con él. Muchas gracias.